O PP de Ribeira critica a xestión levada a cabo polo Goberno municipal no proceso de recuperación do aparcadoiro do Centenario. A pesar de que as novas ordenanzas xa foron aprobadas na anterior legislatura, o actual executivo non foi quen de aplicalas aínda. Entrada en vigor a partir do día 25 de xaneiro desas ordenanzas que habíamos aprobado previamente en pleno, volvemos a ter unha nova desilusión por parte deste goberno tripartito e as ordenanzas siguen prácticamente sin entrar en vigor. Simplemente agora mesmo se está aplicando o que é a tarifa por minuto e o resto sigue como está. Non están avisados os abonados de que se lle vai a cambiar unha tarifa que sube de 44 a 60 euros, non están avisados tampouco que son os administradores concursais, que son que na día de hoxe son os titulares desa entidade. O sea, ao final están actuando na casa de outros sin dar nen sequera aviso de uns cambios que se van a regular. A este respecto, os populares inciden en que aínda non se fixo efectivo o rescate da concesión, polo que a xestión depende dos administradores concursais, o que podería derivar nun novo conflito xudicial pro Concello, que se vería sumar ao contencioso presentado pola anterior adxudicataria. É un despropósito non ter tomado posesión, non ter axilizado que é esa recuperación do aparcamento e nin máis nin menos que ademais poder buscar de novo un conflito xudicial, non avisando aos administradores concursais de todo o que se está facendo aí sin permiso deles. Así as cousas, lembran dende o PP que tampouco se fixo efectiva a ampliación do horario da instalación, que segue pechando os sábados pola tarde e os domingos. Un exemplo máis, din, da irresponsabilidade e mala xestión.